Ábrese un tempiño de debate se alguén quere facer algunha pregunta ou quen interveña que diga quen é, porque isto consta. Fernando Cabeza Quiles, para o señor Tito, explicaches volanta, o nome xa da rede, a etimoloxía, o que quería dicir. Pode repetir? Porque vou perdendo o oído. Se chama volanta. A volanta chamase por eso, porque a rede voaba. Voaba polo mar. O sea que se trasladaba. Sí. Se trasladaba o que comentei antes. Como al tempo non poder recollela ao día seguinte, largábase o normal que levantaras o día seguinte. Metías o mal tempo, había que ir a remo e a vela non se podía sair. Ou incluso o mar, aunque era buen tempo, había mar de fondo e non podíamos salir do porto grande que tiñamos, claro. Entonces eso quedaba no mar. O aparello, o corcho, tiraba moito, porque usaban uns corchos de 30 centímetros de diámetro. Entonces, eso traballaba, o aparello traballaba moito, e ora perdía unha pedra, mañan perdía outra, logo outra, chegaba un momento que tiña máis forza a flotación que o propio peso que lle quedaba. Entón, coa forza da corriente, voaba. Os nosos vellos dicían que voaba, o sea, o trasladaba. Sí, eso... Levaba yo a corriente. Entonces, de aí ven a palabra volanta. Sí, moi creíble. Recordo que era un accidente automobilístico, non sei, que era un autobús portugués a Río Douro e que os cadáveres despois apareceran para arriba de Corruedo. Entonces, coincide moito co teu. Cando caíu aquel autobús na ponte do Río Douro, que o día seguinte estaban os asentos do autobús e os mortos alá polo norte. Sí. Sí que... Eu fixen ese traballo, bueno, eu tentei demostrarlo que non era como dicía o periodista, que dicía que había unha agua que salía do río, unha agua dulce que salía do río e que levaba os cadáveres aí. Os cadáveres só os pode levar para nortes, hai corrientes do sur. E nos sabemos que conocemos o terreno da Guardia, conocémolo a costa. Eso é imposible. E por que aparecían os cadáveres na ría? Fíjense que nunca apareceron cadáveres de verán, sempre apareceron de inverno, nos meses de outubro en adiante hasta maio ou marzo, que é cando as corrientes teñen forza na costa. Por que razón? Porque imperan os ventos de barlovento, os ventos de norte, durante os outros meses anteriores. Entón, ese autobús, cando caeu, era en inverno ou na primavera, así. Entón, sí, imperan as corrientes do sur, elevan moita velocidade. Logo hai que contar coas dovelantes das rías. A dovelante, a enchente e a dovelante importa moito. Se un cadáver está frente á ría de Vigo, que ven polo fondo, en ese momento hai unha dovelante, ese cadáver non vai a entrar nunca dentro, porque ten máis forza a ajuación que sale da ría para fora. Entón, aí non entra, e volve a seguir. Depende, se no momento de pasar por outra ría, na de Muros ou na de Villa García, hai unha enchente, chamámonos enchente de Valante, se hai enchente, o cadáver vai para dentro. E logo, pois, hai ensenadas, que xa hai revesas, xa hai corrientes contrarias, esos xa son pequenos procesos que fai a corriente dentro dunha ría. Pero as corrientes son exactas. O que escribía, eu tan pronto lín no periódico, xa fixen eu na casa, non o critiquei públicamente ni nada. Non sei onde me quedou a lámina, pero puxen o clariño. Só pode entrar un cadáver con vento nas rías nosas de inverno. De norte non entra, non hai tal corriente por baixo, porque nós sabíamos os nosos primeiros que somos que andábamos ca redes. E a cousa que máis enseña no mundo o fondo mariño é a rede. Sitios que non conocíamos, anacos de pedra, íbamos levantando no limpo, dicía, papá, onde largar? Largamos no limpo. E logo íbamos levantando unha cabra roja. A cabra roja non ven no limpo. Aquí hai unha pedra. Inmediatamente mandaba botar unha baliza, porque eso non estaba marcado. Entón marcábamola, porque ali había pedra, e xa pescábamos, o sea, que conocemos a costa como a palma da man, e a corriente notámola nos nosos propios brazos, porque as redes tiñámolas que levantar a man, entón non había tal ajo norte, para que levara o cadáver por norte, había ajo norte, pero de inverno, de norte non, a prueba é eso, que lle demostro ali, ningún cadáver entrou de maio en adiante, pode ser un mes máis, bueno, nin de outubro ou de agosto para atrás, tampouco. Por que?
porque imperan as corrientes de Barlovento, imperan as corrientes do norte, porque temos máis días de vento norte que de vento sur. E, como dixen antes, as corrientes están de 70 ou 80 metros pa terra, son gobernadas polos ventos, e de 80 ou 100 metros pa fora estocantil, quen gobernan son as corrientes oceánicas, por abaixo. Falamos de por abaixo, porque as corrientes incluso en 200 metros pode haber 3 clases de corriente, como temperaturas igual. Ahora sabemos que temos os equipos satelitarios que nos demostran, e collemos máis peixe, claro, por exemplo, o peixe espada, que traballa cas temperaturas, pero iso sabémolo agora, pero antes non. Ahora demostra que hai unha cantidad de láminas que leva temperaturas, corrientes e contracorrientes, pero eso xa nos dá un equipo satelitario. Eu xa traballei con ele, xa sei como é, pero claro, ese no medio do mar, onde hai miles, 3.000 metros, 4.000 metros, e buscamos as roturas térmicas e todo eso. Pero na costa non, na costa quen manda unha cierta cala, chamamos cala, unha certa altura, é as corrientes do vento dunha certa altura para terra e de outra certa altura para oeste, a costa norte-sur, dunha certa altura para oeste mandan as corrientes oceánicas. Eso é a pregunta que quería saber usted. Porque había vento do sur no inverno. Exactamente, sí. Aproveitando que comentou algo de Vila Praia de Áncora, non sei se saben os guardeses, esos Elois, sei que o sabe, pero desde unha investigación da doutora do Rego, un libro titulado De Guntiñáns a Vila Praia de Áncora, hoxe sabemos que toda actividade pesqueira, desde o Miño ata Viana do Castelo, foi introducida por galegos, fundamentalmente xente procedente da Guarda. No 1824, a primeira asentamento que se fixo. Especialmente a maior migración, os liberais fuxidos da represión no remate do trienio liberal, efectivamente. Non había pueblo de Áncora, era Santa María de Guitiñáns, que estaba a kilómetro e medio terra dentro. Eles só viñan buscar o argazo e máis o patexo para levar pos campos. Lebrei no agora que falou do peixe espada, porque agora eles teñen Vila Praia de Áncora como capital do espadarte, e chaman eles. Espadarte, peixe espada, chaman. E iso ten unha consecuencia onomástica. Da onomástica persoal, na antroponimia. O apelido Afonso era probablemente o apelido máis común da diocese tudense, que, como se sabe, ata final da Idade Media chegaba á desembocadura do río Lima ata que se creou a diocese de Viana do Castelo. En Vila de Áncora, o apelido máis importante, que foi o primeiro que se asentou, é Verde. Non, pero o que quero comentar é que hai un apelido originariamente que era Afonso, que foron castelanizados en Toroño, é dicir, o territorio do norte do Miño da diocese tudense, e agora tamén o hai no que chamamos portugueses no distrito do Miño, porque eses Alonso que hoxe hai nesa área son de orixe guardesa. Correcto. Castro, todos veñen da Guarda. Castro, Alonso, Verde, e hai outro apellido máis. Son 5 apellidos. Hola, Tito. Quería preguntarche dúas cousas. Un é de toponimia, porque mencionaches o Mar Novo. Non sei se podías explicar a que lle chamades o Mar Novo. Mar Novo. Sí. Mar Novo quedaba, os nosos antergos, era a noroeste do Petón. Chamaban o Petón é a punta norte da nosa serra, e quedaba aí na 130 braza, 150. Chamaban o Mar Novo, foi cando empezaron a probar no Cantil os volanteiros, porque primeiro daballe medo, claro, e largar, levantar o aparello mar en tanta profundidade a man, era moi problemático, a pesar que eran 15 ou 16 homes, con unha pouca de corriente, case se facía imposible levantar o aparello. Son moitos centos de kilos de potencia que había, chegaban reventados, logo, o mesmo chegaban a baliza, viñan remando 8 horas, e logo quedaba outras 8 horas se non había vento a remar para terra tamén, ou máis, porque era a golpe de reme vela, se non había vento, e logo se viñan ao cabo de 8 horas remando, e logo ainda tiñan que estar todo o día levantando redes, chegaban desfeitos, non? Entonces daballe algo de respeto e largar, hasta que despois foronse decidindo, según comentaban, claro, os nosos vellos, foronse decidindo e chamanlle o Mar Novo,
porque antes só traballaban arredor da serra. Non botaban nunca na pedra, sempre trataban de botar no limpo, pero arredor por o beirado de fora e o beirado de terra. Entón é novo porque era un novo sitio de pesca, Correcto, non? exactamente, Vale. exactamente, pero logo foi frustrado por veo xa a Guerra Mundial, aí a Primeira Guerra Mundial, empezaron a minar os mares os portos do norte e tal, e os belgas e ingleses foron os primeiros barcos de arrastre xa que chegaron naquela os barcos de vapor, destrozaban as redes e aí veo a decadencia xa da volanta, dos barcos volanteiros. Como era antieconómico, fixeron non, xa estaba, pero aparellaron o angarilleiro, que é 4 metros menor, menos xente, a ver se era máis económico, pero ese barco durou pouco, o sea, traballou un pouco a volanta, traballou hasta 1916 ou 20. Quen aguantou un pouco máis foi o molleiro, pequeno, que chegou hasta 1930. E logo tamén xa desapareceu. No 1930 a migración xa foi para América porque era imposible traballar no limpio ca redes, xa empezou o noso arrastra, a nosa flota española tamén, e naquela non había millas, non había nada cotado, traballaban por onde querían. E como nós tíamos que traballar no limpio, a redes era... Se dice que os barcos ingleses viñeron antes para cá pola información que tiñan os barcos do sal que viñan buscar o sal a Beiro. Entonces o rumbo que daba para norte pasaban por o medio da flota portuguesa e española, porque nos temos que contar que a flota de Pova de Barcín e de Viana, que tiñan o mismo barco que nós, eles chamanlle lancha do alto e nós volanteiro. Lancha do alto ou lancha da pescada. Entonces o rumbo daba a pasar por o medio deles, viñan cargar o sala para o servicio para Inglaterra, que non, claro, eses países non tiñan sal. Entonces, hai información nas tabernas, antes a información que había nas tabernas, seguramente falaron, había moito peixe, non porque colleran moita merluza, sino a cantidad de outros peixes variados que viñan. Como dixo, viñan casi toda clase de tiburóns, marrajos, quellas, almofaces, litáns, viseras, canexas, melcas, como mínimo 8 ou 10 clases de tiburón, despois rayas, outros peixes que son moi malos de zafar da rede, que atrás botaron en televisión, ten unhas antenas, unhas anteniñas así, un buzo que ten un ollo moi grande, que é peixe blanco, moi bueno. Eu penso que de calquer maneira 20 ou 30 clases de peixe podía vivir, porque nós ainda fomos aí traballar a eses cantiles coas volantas no 65, así, e bueno, viñan moita cantidad de peixe. Palameta negra, palameta roja, buzos, outros peixes raros, viña moito peixe. Mira, e outra pregunta sobre etnografía mariñeira. Ti asistiches a algún tipo de canto? Cantábase mentre se lanzaban as redes? Había cantos específicos do traballo no barco? Si cantaba se cantaban nos traballos. Si cantaba moito no mar. Cantábades? Sí. Cancións específicas do traballo? No, Quero dicir, non era rianxeira, era cancións de traballo que acompasaban o lance das redes. No, do traballo non, calquer canción popular se botaba, non. Pero todos xuntos, cantando mentras traballades? Hombre, non, todos ao mesmo tempo non. A mí cantaban os de popa, chábamos a pana, do puente para atrás, que onde se abro o aparello, a mí hai 4 homes salía, os 4 estaban, oye, mira que cantarola levan os de popa e tal. E logo outras veces os de proas que estaban mirando a rede, pois estaban cantando os outros calados. Según como tiñan moito traballos de proa a zafar o peixe, pois tiñan que atender, porque o patrón te botaba unha bronca, oye, cuidado, que rompe a malla ou tal, un estropezo o peixe. E os de popa, mellor, oye, deixar de cantar e espabilar, que hai moita rede aquí no costado e que abrila e tal. Entonces o patrón non nos deixaba así, comprendes? Pero normalmente sí. Hola, boas, eu quería lle preguntar a Tito tamén, chamome Lucía. Chamoume moita atención a Roseja, que lle chaman Roseja, eu chamome tamén Raposa ou Janchorra. Decía que era de pino con as jallas para coller o aparello. Agora temos as de aceiro, tamén, que as mesmas jallas dobladas. Moitas veces rastrexas en pedra para coller nasas ou para... Nos seguimos para coller aparellos que están calados en zona ilegal ou no descanso semanal ou así. Cando temos que rastrexar para coller aparellos como rasgos que están moi profundos, encontras cunha pedra, nós que temos alador para virar, quero dicir, non me podo imaginar a forza que tiñan que facer para recuperar esa... Cantas perdían o ano? Imaginaros, por si será brazo toda a man. Imagínate, logo que colleran 8 ou 10 horas de remo. E que agora veñen ás veces as jallas dobladas e son de aceiro.
Claro. Cando enganchas, Pois imagínate. pareceme imposible. Eu hai pareceme- veces ando de patrono volanteiro, no? Vamos, chego a bordo, pois vamos, salimos con xente a viaxar por aí e tal. Venme, claro, como mariñeiro, venme o recordo de como facería ese momento, eses homens como levarían a vela neste momento que vou eu, parece que leva a escota moi apretada ou moi larga, tal, que facerían eles neste momento? E 20, pero como podían, en 20 xa me morre, como podían subsistir esta xente aquí? Onde poñían o peixe? Tiñan que levar sal, tiñan que levar o peixe, tiñan que levar as cousas deles, o abrigo, a roupa de aguas, as redes, como facían para largar dous bancos movibles? Largarían atrás, largarían cabela, como largaría? Un montón de miles de preguntas que me fajo, que me parece, a verdad, admito yo porque realidade, meus avós anduveron neses barcos, e admito como real, pero faíseme como mariñeiro casi imposible. É que nós temos sonda, temos plotter, sabes se é limpo, se é pedra, se é... ves que a ganchorra na man, é imposible que non enganche nunha pedra ou non... Para safala moitas veces é realmente complicado. Sí, sí. Ahora, marcar aínda un compañero voso, como se chama que está no instituto, anda nun barco destes, chamoume por teléfono que tiña unha discusión cos compañeiros. A ver, oye, Pablo, conoces a Pablo? Creo que estuvo de director aí no instituto, así de oceanografía ou algo estuvo. El anda nun barco destes. Pablo Carrer. Foi director do Museo do Mar. Exactamente. Bueno, pois me chamou preguntando que tiña unha discusión aquí cos compañeiros, onde está a laxe ese? Que laxes? Aquí non hai laxe ninguna. Sí, hai unha laxe que está entre a beirada de terra e o cantil. No, iso chamase a nosa serra. Ves que eu sabía que había outro nombre, verdad? O sea, que un científico non sabía o nombre que tiña a pedra. Nin ele nin os compañeiros. Esa pedra todavía foi. E xente até outra máis, que o rejo que está por o sur, entre a pedra de España e o secallón de Viana, a pedra de Viana xa, que logo hai un monte no medio desa pedra, hai un monte grande que chamamos noso secallón, ese rejo que hai entre unha pedra e outra chamase o rejo das Bruxas, que ese nombre puxeronlle os de Marín. Os barcos de arrastre de Marín foron os que puxeron a Serra das Bruxas e o rejo das Bruxas. Pois el, un científico, entre eles discutían o nombre e non sabían qual era o nombre da pedra. E a pedra esa toda a vida, a todos os niveles, se chamou a serra. E os mariñeiros de Marín tamén lle chaman a serra. Uns chamalle nosa serra, incluso os portugueses tamén lle chaman nosa serra. Porque eles teñen unha parte desa pedra que toca as aguas portuguesas. Normalmente o noso terreno é desde Jalloso entre o Salto de Santa Tecla, a marca que dixen antes. De aí para sur estamos en aguas portuguesas. Está al este, cuarta sueste, pero se pasamos da cartografía ao timón, a corrección total dice de la carta al timón al revés la corrección. A declaración magnética máis o desvío do compás, aplicámolo e temos que poñer a 280. Entonces, a 280 desde a Insua nos mete en terreno español. Un día eu estando levantando, colleu un amigo alá, veo a patrullera, e a min tamén me colleu levantando ali, xo está você en terra en territorio portugués. No, señor, temos a Guardia Leste. Pero claro, eu non olvideime de, faja você a demora como divido, e xa me dei conta, claro, a corrección total hai que sumarlle 10 grados máis. Entón ese ángulo, o vir para fora vense abrindo, efectivamente estamos dentro de aguas. Non nos dixo nada, meta un aparello e xa vamos embora para Vigo. Íbamos para Vigo, dábamos un lanza ali e xa marchábamos para Vigo. Non, nos vamos a marchar e tal. Bueno, pero non pasou nada. Avisounos, pero con boas palabras e problema. Non era... Pero eso, así, non conocían o terreno ese. Ola, chamome Pilar e quería preguntarlle a Tito que antes falaba do rego das bruxas sobre, a ver, eu entendo que a xente, aínda que era moi forte, habería momentos a pesar de todo o que sabían, no que terían que botar man de algún tipo de crenza pois para pasar eses malos momentos, non? Do que mal chamamos ás veces supersticións. Quería que nos falara un pouco dese tema, se pode ser.
que no mar, diante do mal tempo, de medos, de todo iso, que tipo de supersticións tiñandes. O mal chamado supersticións, que son remedios caseiros ou científicos. Iso xa é cousa de cada un, o sea, penso que hai moitas cousas no mar que as garda cada un paso que pasa, esas cousas non se expresan nunca. Normalmente non expresas o que tes, iso queda dentro de ti. Incluso algún lle causa morte, porque pasas por momentos moi difíciles donde tocas a morte ca man, porque agora, por exemplo, a arte que andamos ao peixe espada, estamos no medio do océano, a 2.000-3.000 millas de terra, estamos a 7-8 días de terra, estamos no medio do mar, nin páxaros hai. E ali, pois, collete as galernas, ciclóns, collete o que veña. Entonces, cando un pasa por eses problemas, guárdalo dentro de ti, e seres capaz de asimilalo, e senón, pois, valo sufrindo nas túas propias carnes, elévalo como podas. O mariñeiro, normalmente, que está curtido, trata de botalo, soltalo, olvidalo, porque sabe que mañán vai a tocar outro, e pasado xa ven outra vez, mañán tocarnos navegar e temos unha borrasca por diante, e non temos escapatoria, se cruzamos para babor nos colle aquela baixa, que temos unha baixa presión, se temos por aquí, colle nos parte do ciclón, e cousas así. Tratas de capear, levar como mellor podas, pero hai momentos moi difíciles, que son difíciles de dirixir, porque non hai salida, a única salida é poñer o barco a capear. En popa non se debe correr nada, é peligro, nun ciclón ou nunha... Bueno, ciclón, non os collemos, porque temos equipos que nos avisan, pero hai veces non dá tempo. O último que nos colleu a nós, normalmente os ciclóns que veñen en Madagascar, estábamos polo sur de Madagascar, cruzan o canal de Madagascar e logo transformanse en borrascas. Efectivamente, veo un ciclón, cruzou Madagascar, perdeu forza, transformouse en borrasca dentro entre Mozambique e Madagascar, andaba ali, unha baixa presión, tal. E non lle fixemos caso, estábamos polo sur, unhas 200 millas polo sur de Madagascar. Pero de noite o capitán ven e chámame e dice: oye, Tito, que ven un ciclón direito a nós, como pode vir un ciclón? Imposible. A ver, mira na bandexa. Fomos mirar a bandexa, collemos o papel, vamos ver, efectivamente, un ciclón. Que pasou? Que na punta mismo do sur de Madagascar surgiu unha bolsa de agua quente, de temperatura de 33 grados, cargou dunha maneira tan rápida, porque os ciclóns, donde colle, como hai agua fría, non se forman. Pode haber unha borrasca, pero se hai agua quente, eso carga. A evaporación vai cargando, e vai collendo velocidade, é impresionante. E viña a 100 non sei cuantos kilómetros. Ás 2 da mañá nos puxemos a virar o aparello, xa vira, e no último xa non podemos meter os últimos, quedounos uns 15 kilómetros de aparello, picámolo, porque largamos 100 kilómetros, 100, 120 kilómetros de aparello, pois os últimos 15 kilómetros quedou no mar, picamos Antonio de Bayona, que era o contramaestre, pica Antonio, cortamos o aparello, e quixen aprobar o barco e case non daba, e aguantámolo, e veña a capear, e claro, nos viña mesmo a sueste, a 130 aproximadamente, e nos puxémonos a 60, para tratar de cortalo, porque sabíamos que se íbamos para sur ou para norte, cruzábamolo. Pero claro, a 60 o barco non aguantaba, collao de través e non lo viraba. Entón, houve que poñelo a 20 grados, que é a maneira de capear, a 20-25, medio vento, 20-25 grados, que son 2/4 na rosa náutica, non? Entón, da Namura, o barco faise máis valente, cede, dá un golpe de mar e cede. Estuvemos así 4 días e 4 noites, capeando. O automático non aguantaba, e hai que meterlo automático, pero o levar pouca velocidade, non lle podíamos dar velocidade, se non rompíamos o barco. O problema é meter tes barco, tes vida. Entón, coa mínima máquina que podíamos, tiñamos máis de media máquina funcionando, pero sempre con velocidade reducida para que o barco cedera. Pero pode desfacer a capa, porque se te dá un golpe de mar e te desfai, logo queres aprobar, non podes con temporal deses. Non podes, e vente un mar, e vente outro, e atravesa o barco, e logo vira. Se te pos a navegar en popa, o mar é tan grande, e os golpes de mar son tan grandes, que te colle a popa, e nunha destas sin rasa, mete a proa, e xa non sur do barco. Xa se vai así direitinho. Xa se vai para baixo. Non ten salida. Entón, a única salida é capear. E logo aí é cando veñen a pregunta que facía. Que faceis, que crees?
cada un cree no... Miras para atrás, miras a imaxe da Virgen do Carme, e uns pensan dunha maneira, outros pensan de outra, cada un por dentro reza a súa maneira, pero queda dentro de un eso sempre, ao largo da vida, logo pagallas, o corpo, eso, cabe duda que é moi difícil explicar, hai que vivilo para poder... Pero que sí, que se toca a camán e de aquí non salimos. Eu baixei abaixo ese día a falar coa tripulación, e dicir, oi, poñer os salvavidas, meter uns camarotes con salvavidas posta, e xa me contestou, bueno, de aquí non vamos a salir, no, hombre, no, xa pasamos moitas, xa sabemos de pasala tamén, e pasámola, tuvemos suerte, pero non contábamos con pasala. Non hai maneira de... Eso é como colle cada un, e o barco que teñas nese momento tamén, como este o barco, se está moi cargado, se non está, o sea, hai un montón de factores que todos son en contra, ningún a favor, todos en contra, pero é o que hai. Moi ben, pois entón, moitas grazas aos intervenentes desta mesa.